A parálise das obras da futura biblioteca e do apeadoiro da estación de autobuses levou o Concello de Ribeira a rescindir estes dous contratos. O primeiro foi adxudicado hai case un ano e pese a que a empresa chegou a asinar a ata de replanteo, nunca comezou a obra. Male os reiterados requirimentos e a apertura dun expediente de penalización iniciado no mes de decembro, a empresa non presentou alegacións, polo que o Concello acordou resolver o contrato e sacar novamente o proxecto a concurso público. A empresa, a pesar dos requirimentos verbais que se lle foron facendo por parte do Concello de Ribeira ao longo dos meses, non empezou a obra. Xa no mes de decembro se lle comunicou a apertura dun expediente de penalización e, por tanto, os expedientes administrativos de penalización requiren un tempo, uns trámites burocráticos tamén de exposición ao público para garantir que a empresa teña dereito a unha audiencia e a poder presentar alegacións. Vemos que neste prazo non se presentaron alegacións e, por tanto, acabamos de resolver ese contrato e procederemos a adxudicar unha nova actuación nesa infraestructura. No que respecta ao apeadoiro da estación de autobuses, as obras comezaban en 2021, pero a día de hoxe permanecen paralizadas. Tras rescindir o contrato, a Brigada de Obras comezará a traballar na instalación para poder abrila ao público canto antes. Ademais, o Goberno acordou impoñer unha sanción ás dúas empresas que en conxunto ascende aos 55.000 euros. Imos estudar a imposición de penalizacións, é dicir, de sancións directas a estas empresas, tamén coa condición de prohibir contratar a estas empresas calquera tipo de obra pública nos vindeiros 3 anos, evitando así que os ribeirenses teñamos que sufrir demoras na contratación de infraestructuras básicas para a poboación. Tamén están a estudar posibles vías legais para solicitar unha indemnización en concepto dos danos e perxuízos derivados da demora inxustificada das súas actuacións.